O mesmo goberno que ten demostrado unha enorme asilidade para indultar a corruptos, a policías que torturan ou conductores kamikazes, mostranse insensibles concedéndolle a dúas persoas que o único delito que cometeron foi reclamar a mellora das súas condicións salariais e de traballo. A mesma Fiscalía que exerce a defensa da irmán do rei a Borbón foi o verdadeiro látigo represor contra dous obreiros. Queremos saber tamén que xestións fixo a Xunta de Feixó ante o goberno español para reclamar o indulto de Carlos e Serafín tan como reclamou o Parlamento galego. As continuadas coaccións empresariais a clase traballadora sempre acaban igual, en nada. Contra deles, a mesma Fiscalía apenas pide multas económicas, mentre exixe prisión para nos, os nosos traballadores. O ministro Rafael Catalá, os presidentes Feijó e Mariano Rajoy e o Partido Popular teñen que saber que se nos está a acabar a paciencia. Teñen que saber que non imos permitir de ninguna maneira que ningún traballador ou traballadora se vexa privado de liberdade por defender os seus dereitos. Que golpeando a Carlos, a Serafín, a Ana ou a Tamara, a calquer traballador ou traballadora, estános a golpear a todos e a todas, e xuntos daremos unha resposta contundente. No mesmo momento en que Carlos e Serafín pisasen a cadea, estarán a declararnos a guerra, a todos e a todas. Unha guerra que gañaremos, levándonos por diante, se fai falta, a este goberno amigo dos poderosos, pero que se exerce con puño de ferro contra as clases populares. Carlos e Serafín, indultos xa.